Ola, que tal? Eu son Serxa e fálovos dende a sección de FOL e ciclos formativos da plataforma Aulas Galegas. Dende a sección de FOL e ciclos publicamos de xeito semanal materiais educativos que axuden a comprender a actual situación laboral, económica e produtiva. Estes materiais están dirixidos especialmente ao alumnado de ciclos formativos, porén, tamén poden ser de utilidade para alumnado de secundaria e bacharelato, pois dende a sección de FOL e ciclos traballamos en estreita colaboración coa sección de Economía. Se ti eres profesor ou profesora de ciclos formativos ou de secundaria e queres colaborar con Aulas Galegas, podes facelo de dous xeitos. Podes enviar materiais que xa teñas elaborados para que sexan difundidos a través da páxina, baixo a túa autoría, e tamén podes colaborar con outros profesores e profesoras elaborando materiais orixinais para que sexan publicados dende Aulas Galegas. Animámosvos, compañeiros e compañeiras, a unirvos ao proxecto de Aulas Galegas e desenvolver materiais educativos profesionais en galego.